creemos que se pueda hablar de marea negra, tenga usted en cuenta, estamos hablando de una parte importante de la provincia de La Coruña, unos 400 kilómetros de costa, con unas manchas muy localizadas en algunos sitios. En cualquier caso, tampoco el concepto marea negra es un concepto jurídico, ¿no? Es decir, lo que hay es una situación ciertamente compleja, ciertamente difícil, ante la cual estamos intentando habilitar medios a esos efectos, ¿sí? Sen goberno de seu, con competencias propias para enfrontar novas catástrofes marítimas. Galiza segue a intemperie. Os tribunais de xustiza seguen a ditar a injustiza nas súas sentenzas. E, mentres tanto, o mar segue aí, fronte ás nosas costas, bruando, inverno tras inverno, o seu canto desesperado, a súa soidade, temendo, como non, que outro petroleiro como o Prestige se adentre nel e invada as súas augas de negrura, de alcatrán, de morte. Xunta de Feijóo van presentar recursos perante do Supremo para calar as nosas voces e as nosas conciencias de dignidade con 30 moedas de ouro. Mas Galiza non ten prezo e a plataforma Nunca Máis, ademais de demandar que quen contamina paga, vai ir máis aló, dando un paso nos tribunais para que os responsables políticos da xestión daquela crise sexan finalmente condenados por provocar unha das maiores catástrofes ecolóxicas do mundo. Porque este delito non pode ficar impune. 11 anos despois, seguen a existir razóns para a indignación, a reivindicación e a contestación social. Nunca máis! Pedro Mar! Pedro Mar! Pedro Mar! Nunca máis mentiré e os que agachan a realidad. Nunca máis mareas negras na nosa mar. Agardamos unha sentenza exemplar que fora referente para a justicia medioambiental, para defender o noso hogar. Debemos que o que separemos aí foi unha especie de lei de punto final para escatearse e para eludir as responsabilidades. E, por outra parte, esta lei tamén de punto final, esta especie de punto final é o que se tenta facer aquí dun modo masoquista, ás veces abusado, recortido, con a construcción naval en Ferrolterra. Nunca máis políticos que asfaltan as nosas costas. Nunca máis marchas de vaguas que tiñen a nosa mar. Nunca máis mentireiros que agachan a realidad. Nunca máis a incompetencia galega. Nunca máis mareas negras de chapapote. Nunca máis mareas negras de manipulación e de mentira. Nunca máis outro petroleiro estendendo a morte nas nosas costas. Nunca máis.
Nunca máis. Nunca máis. Nunca máis mareas negras danos a mar. En relación con una con algo que dije yo ayer, que sin duda pues se ha interpretado mal, o yo lo he dicho mal, pero es verdad pues que no está uno en absolutamente todos los temas y no acierta siempre. Pero repito, la comparecencia del día 5 dije la verdad de las cosas. La verdad de las cosas. La verdad de las cosas.